Canto o máximo que che deron por un bolo? No seu momento Gangnam Style foi o tema máis escoitado do mundo. Se te pregunto de que vai a letra, sabes que cada día botábame igual 1 hora e media respondendo cousas. Como te ves daqui a 20 anos? Pois non sei, a verdade, o sea, igual dentro de 20 anos non me apetece estar así. Pode ser. Pois se perdo unha semana de curro, pois son bastantes cartos. As luces que tiña en riba miña valían 300.000 euros. O sea... E cando fas clic aí na cabeza e dis, deixo, dedícome a pinchar, a ser DJ. Moi boas a todos, hoxe temos un episodio moi especial con uns dos mellores DJs do mundo. Un orgullo para nós porque é gallego daqui da zona. Un placer terche aquí, Quique, que tal? Moi ben, encantado de estar aquí. Contanos, desde o principio, xa, que tal a tua infancia? Moi ben, o sea, bueno, hai moita xente que sempre non sabe onde son. Sí, por eso te pregunto. Por son Ribeira, Santiago, hasta me tienen dicho Chantada ou sitios así. Eu son de Santiago, o sea, nací ali e vivín toda a vida hasta fai 3-4 anos. O que pasa é que, bueno, sempre se me relaciona con esta zona, co do Barbanza, porque cando eu era pequeno os pais fixeron unha casa aquí, entón sempre vin en verán e tal, e tamén fixe moita relación aquí. Pero sí, infancia en Santiago bastante ben, e a verdade que teño bo recordo dela. Justo hecho fútbol, que che vin aí xogar no Xuña e tal. Desde pequeno xa xogabas ao fútbol? Sí, creo que empecé en terceiro de primaria. Empecé en fútbol sala, ali en Santiago no meu colegio, e logo, creo que en Alevín de segundo ano, vin pa aquí pa Xuño. Fichaje estrella, galáctico. Sí, cos meus amigos de verán, un día dixeron... Pero viñas de Santiago a Xuño a xogar a trede? Os findes, viña todos os findes. De dianteiro? Xoguei de todo, sí, pero era dianteiro. É que che vin aí non fai moito, creo que foi no Xuño Artes, pode ser? Sí, pode ser. Pode ser, que estabas por ali de dianteiro. Sí. E, joder, aí anda o Quique a dianteiro tanque, xa. Sí, bueno, ahora estes últimos anos máis, casi prefiro dentro do banquillo, 20 minutos, que moitas veces toca mi xogar de reenganche, pero sí. E cando estás xogando, non se che pasa pola cabeza, hostia, igual levo un golpe, hostia, jódeme. Porque, ao final, ainda que sea autónomo, bueno, pois hai baixa e tal, pero eu si perdo unha semana de curro, pois son bastantes cartos, porque ademais, agora xa empeza a ter un pouco máis de bolos durante todo o ano, pero antes era solo en verán, ou desta época de, sobre todo agora teño dende febreiro, marzo, hasta setembro. Entón, claro, como unha lesión, imagínate unha rodilla, teño que botar un mes sin poder pinchar, pois para mí xa... Casmuletas a pinchar. Sí, non me quedaría outro, porque... Che quería contar, che dixía eso porque eu, claro, me operei as dúas rodillas, meus pais a berrarme, non vas vivir deso, tal, non vas vivir deso, por eso che pregunto, ti como te lesiones unha man ou calquer cousa, estás jodido, Non, si, eu, de feito, cando hai un partido así que sei que igual está como un pouco tenso, quente e tal, dixo, mira, que aquí é importante non lesionarse, mañana hai que ir traballar todo o mundo, eso é verdad. Vamos a tranquilizarnos, que ao final... É que a xente non ten en conta eso, é que a xente traballa, ten outras cousas e extra. Na escola, que tal, ali? Gustabache a asignatura de música ou eras dos que... Mira, foi un ano pasado a dar unha charla ao meu colegio, onde fixen... En Santiago? Sí, infantil, primaria e secundaria, e dixeron, joder, que non nos esperamos de ti nada que te hablaras na música, porque tampouco era como algo que... Non te chamaba a atención? A ver, sí, gustábame, pero digamos, cando empecé a como interesarme moito pola música e tal, pois debe ser en terceiro da ESO ou tal. Sí que daquela empezaba tal, pero con 16 anos foi como cando xa me dixen, estudo da música electrónica dos DJs mola, me empecé a fuego e obsesioneime. Porque me dixía Rebe outro día, que creo que empezaste con 14 anos de DJ, ou 16? Con 16, o sea, con 14, digamos, como empecé a descubrir un pouco que era electrónica e xa como informarme máis e ver todo eso, e con 16 sí que foi cando digo o meu primeiro bolo. E como te entrou o gusanillo? O sea, vistes aí un vídeo en YouTube de David Guetta e sí, o sea, nesa época foi xusto cando foi o boom de Tomorrowland e tal. E claro, ao principio, pois, eu que sei, escoitaba, pois, un tema de David Guetta, pois, para min era un músico máis, fai música, non sei que. E despois empecé a descubrir a figura do DJ, o que eran os festivais, pois, todo eso, como me chamou moita atención, empecé como a investigar máis, pois, eso, sobre que facía un DJ, as diferencias entre pinchar e producir, o que eran os festivais, todo eso, e chamou a atención, e comprei unha mesa de mezclas con 16 anos, que ademais meus pais ao principio dicían, eso non che vais a deixar de gustar en 3 meses. E eu che de preguntar. Eu non che compro, se queres aforras porque é un capricho teu. E ao final, mira, levo toda a vida. E eu che preguntar, porque teus pais, cando dixestes quero ser DJ, non che apoiaron moito, así? A ver, eu ao principio non era como quero ser DJ de... A ver, obviamente si é algo que me gustaría, pero é como quero ser futbolista. Xa, complicado. Incluso ainda que seas moi bo, é moi complicado. No mundo da música igual. Entón, a ver, eu sempre pois tiña aí como un hobby, rollo, bueno, se algún día se dá, pois moi guai.
Meus pais sempre me dixeron, ti estudia, fai unha carreira, e despois fai o que queiras, pero ti primeiro estudia. Estudiastes algo? Sí, o sea, eu fixen ADE en Santiago, e despois un máster en marketing digital. Estou ainda traballando casi 3 anos en agencias de marketing. Ah, sí? Sí. Compagínalo ahora co... No, ahora xa levo en 2024, en xaneiro, deixeino todo, que xa sacara a muñeira chantada, xa... O sea, xa empezaba a ser un poquinho recoñecido, pero a nivel económico ainda estaba bastante longe, Sí. O sea, dixen, mira, vou me tirar a piscina, porque ahora estou nun bon momento, pode ser que si sigo así, igual nun futuro podo vivir desto, a corto a medio prazo, pero si non me tiro ahora a piscina, igual en 35, cuando ya 35, 40 anos, digo, joder, se aquel día fixese eso, entón dixen, mira, tiro a piscina e tempo a volver a traballar do meu teño. Dixías antes que non sabías moi ben que diferencia había entre un compositor e un DJ, non? Hai moita diferencia? Sí, porque ti cando vas a túa mesa de mezclas tal, que é a diferencia do que ti fas ou que fai un... Sí, a ver, hai dúas facetas, unha é DJ e outra produtor. Sí. O produtor é o que fai unha canción de cero. O sea, tes un programa que ten como, pois, por exemplo, que ten como un piano digital, non? Sí. Entón, pois, ti tocas aí como grabas ese piano e te vas facendo así unha canción pouco a pouco cos instrumentos digitais, digamos. Sí. Tamén podes tocar con sintetizador de verdad, con piano e grabando, pero bueno, eu fago así todo máis ben no ordenador nun programa que se chama FL Studio. FL Studio? Sí. E despois DJ, digamos que ti tes unha mesa de mezclas, cada plato mítico que cando colles faz así, pois eso sería como unha canción, non? O sea, aí podes meter unha canción, digitalmente e tal. Entón, en cada plato tes unha canción e vas metendo un tema que xa existe con outro tema que xa existe. Así que en directo podes meter efectos, podes tamén incluso meter percusións en directo, moitas movidas, pero digamos que un DJ é máis ben cancións que xa existen, poñelas e a produción, o sea, un produtor crea música. Ten unha pinta, é difícil, non? Sí. Sí. Porque claro, eu imagínate agora poñense a pinchar e o DJ e digo, eu sirvo para DJ, poño aí 4 mierdas e... Sí, a ver, o sea, o que é pinchar, me refiro ao que a xente suele decir é cuadrar dos temas, non? Que como cando estás mezclando un tema con outro, pois que os dous estén no mismo ritmo e non son eso como... Pero ten que ser complicado de... A ver, o DJ eu penso que si te pos a practicar en un ano máis ou menos podes saber... En un ano saco a muñada de chantada. A ver, para pinchar nunha discoteca ou pinchar en pubs ou así, con pouca experiencia máis ou menos podes empezar a facer algo aceptable. Despois, para ser moi bo, pois obviamente hai que dedicarse moitas horas e moito tempo. É moito máis difícil a produción. Ti eres o teu propio produtor, se ti fas todo? Sí. E canto tempo che pode levar sacar unha... A ver, depende moito do tema. Hai a veces que igual tes unha idea... Que na túa cabeza é moi boa. Unha idea fala, que sei, igual en unhas horas ou tal, xa tes como o grosso da canción, e a veces pois non das cerrado o tema e tardas moito. E despois, bueno, o sea, o que sí que fago é, unha vez teño terminado, pois si comando a mezclar e masterizar, que como un pouco, para poñer un exemplo como nas fotos, o que sería Photoshop, que é xa un genio de sonido que retoca todo a nivel de que sone perfecto. Está todo ben cadrado aí. Canto che levou a túa primeira canción de todas, cal é? Celestial. Celestial é a primeira? Sí. Pillouche ben de visitas esa? Creo que leva 300.000 ou así. En Spotify? Sí, en Spotify. Porque ti subes a YouTube e Spotify? Sí, en todos lados. Canto tardastes en facer esa? Ahora non sei exactamente, pero igual dende que empecé hasta que publiquei, pois 6-8 meses. Pero bueno, a vez tamén estaba xa facendo outras cousas, non lle dedicas todos os días, daquela estaba estudiando máis facendo eso, entón non era como un traballo así que estaba todos os días, non é 6 meses de botarse 6 meses, claro. Pero bueno. Antes de sacala, que se che pasa pola cabeza? Pois a verdade é que o sea, nunca sabes o que pode pasar. A ver, si que, como é verdade que a xente me pasa tamén con amigos que tamén que fan música, que rollo, teño 3.000 seguidores en Instagram, vou sacar o tema, o primeiro día van a escoitar 2.500, porque claro, como non van a escoitar o meu tema? E ao final a xente ten 1000 cosas que facer, non sei que... E ao final ti subes algo e a maioría da xente pois desliza e non o ve. Sí, entón non recorda que era igual pois tería 100, 200 reproduccións o primeiro día ou así, e nada, daquela xa estaba contento. Ti eres do Depor, verdad? Sí. Que sentistes cando tocaron a muñada de... A ver, pois moito orgullo, porque é a verdade que son de toda a vida do Depor, na miña familia nadie lle gusta o fútbol. No? No, o sea, foi algo que, non sei, saleu de min de pequeno e sen son do Depor e dende aquela. E vamos, eu levo sendo socio dende que teño 18 anos. Socio, sí? Sí. O sea, salvo un ano que estuve en Erasmus, que claro, ao non estar aquí, pois non me fixo socio, o resto sempre fun dende os 18. Que foi cando tiña carne de coche para poder ir ao estadio, porque antes non podía ir. Teñido así algún partido que me teñen levado, pero ao final era eso. E si, a verdade, con orgullo, sobre todo, pois xa que non podo axudar no deportivo que futbolísticamente non son bo, pois al menos pois aportar a nivel musical aí. Pero ti, pillouche no campo?
xusto o día que estrenaron, estaba de viaxe cos meus amigos. Ostras, me cago en diola. Sí. Cando te enterastes? Nada, xa cando foi o partido, pois como me falaron 20 ou 30 personas a vez. Sí, A mi má. que estaban poñendo. Buah, tienes que estar emocionado, a mi má. Non me imagino, a mi má. A mí imagínate que me subo vídeos e me reacciona a la cobra. Esa me emociono, ti que che poño o de por ir no campo xa lo... Sí, ademais é que... a túa canción. O sea, era, durante o ano do ascenso foi o tema que se puxo xusto antes de empezar a segunda parte. En plan, que rollo, quitaron Stamp of the Ground para poñer o meu tema, que en plan... Que eso non hai, bueno, puxeron unha hora antes de que empece o partido, rollo, vai, mira, poño aí, así eres feliz, e xa está. Sino que, joder, pues, deu moitísima importancia. E xusto foi o ano que nos deu sorte o ascenso. Ostras, xa. É moi ben, a verdade. Que emoción. Sueles ir ali ao campo, verdade? Sí, o sea, ainda fun onte. Sí, fostes onte? Pois hai que ir o sábado outra vez. Sí, en principio irei, sí. A ver se é o ano. Está aí a cousa. E vas solo a ver os partidos? Tienes que a tua familia non lle gusta o fútbol e tal? Solo ir con unha amiga miña de aquí de, bueno, de Camaño, o que pasa é que ela está agora estudiando fora. Pero bueno, temos máis amigos aí en Coruña, en plan, ali xa xuntamos un grupo de 10-12 personas. Pedincho fotos pola calle e tal? A ver, eu que sei, un día normal vou facer un recado, é raro que me pidan algunha foto, si que me teñen pedido algunha, pero sobre todo é si salo de festa, si é un bolo meu que vou a pinchar, si que se me piden bastantes fotos e tal. Reconócenche moito, non? Sí, de feito, outro día fomos ao concerto de The Rapans, e fun con dous amigos, e decían, joder, é que iba eu diante como era ben eles detrás. E a xente como que pasábamos, estaba pasando pola cola, e era rollo, buah, está aquí que varera, non sei que. Pero a xente, joder, que todo o mundo... E non che dá así a... Cando din, aí está aquí que varera tal, non che dá así a sonrisa, diste ya... A ver, a mí molame no sentido de que non é algo agobiante, non son Ibai, unha persona así que pode facer vida normal perfectamente, e sempre que de vez en cando é unha persona que che agradece o que faz, que entón está moi guai. Pero mola que che reconocen. O sea, cando te din que lle molan os teus vídeos ou tal, pois si te este ben porque ao final están falando ben do teu traballo. Pero sí que a mí son unha persona bastante tímida, entón tampouco non me mola. En plan, se estou nun sitio como que sei que hai xente que igual está como medio pendiente de min ou tal, non me mola moito. Pero bueno, non... E nos concertos, nos bolos que ti das, cando sales, porque dis que eres tímido, cando sales aí e ves, canta xente foi o máximo que tú ves que pinchar diante, o sea, diante de xente? A ver, en verbenas ou así, pois non sei, igual 5.000 personas, 10.000, non sei. Despois nun concerto, como concerto meu, que só iba eu, en plan, que decir que non era... era para ti solo? Son as festas de non sei onde, entón hai 10.000 personas porque é a Dorna. Sí. No, o sea, un concerto que din eu 1.700 en Santiago. 1.700. O sea, que viñeron solo por min. O sea, eso sí que para mí foi... Claro, cando ti dis, vamos facer un concerto ti solo, e dis que és tímido. Poste aí diante do como se chama o... Sí, da mesa de mezclas. Da mesa de mezclas e de repente 1.700 personas. Que como faz para concentrarte? Porque dis que és tímido, eu creo que ya. A ver, non sei se é xa costume, se que ao principio pois poñame máis nervioso ou tal. O que facía ao principio era como as primeiras mezclas, sempre facían mezclas moi sencillas, que como rollo, así as primeiras, que estou un pouco máis nervioso, poñome máis cómodo, tranquilízome e tal. Pero ahora a verdade é que o levo bastante ben. O sea, subirme a mesa de mezclas e como me concentro en pinchar, estou ao meu rollo e tal, como estou no meu mundo e tampouco non me rayo. É que é relativo a todo, porque ti se subes un tema teu e cho miran 1.700 personas, dis, buah, que basura, o sea, non o ve nadie. Pero de repente poste nun estadio e ves 1.700 personas... Sí, eu sempre digo, con toda a xente que como que se decepciona un pouco, pois que creadores de contido, xente que fai música, calquer cousa así a nivel artístico, que como rollo, jove, subime un reel, solo me viron 1.500 personas, digo, tío, pongas 1.500 personas diante túa, me refiro, vale, pois esperabas máis o que sea, pero jove, está subindo algo, está vendo 1.500 personas, está moi ben, jove, en plan, non te rayes por esas cousas. Moitas veces me di ela, que, claro, cando empecín a subir de seguidores e tal, cando chegín, non sei, imagínate, a 60.000 en TikTok, me dicía eu, joder, quero máis seguidores, tal, e me dicía ela, pero son moitísimos, e digo, son 60.000 solo, e di, son 2 campos do Dépor, e se eu pensas así que son 2 campos do Dépor, dis, é unha locura eso. Sí, tal cual. Como se, imagínate, tería o Bernabéu, ahora mismo casi tería o Bernabéu cheo de xente mirando, claro, se eu ves un número aí, dis, pero moi máis, se pensas, é unha locura. Tamén a veces hai que poñer en valor as cousas, poñer a pensar. O sea, eso, como xa nos temas, un tema que chegue a 10.000 repros é un logro, joder, é complicado. Obviamente, despois hai xente con millóns, pero eso, poñer en valor a xente que decir, mira, estamos escoitando 10.000 persoas, ou teño 10.000 seguidores, hai 10.000 persoas que lle mola o que fago. O sea, a min sempre, cando me dou conta é cando me salen reels e tal, que son así como motivacionales, que pon, solo unha persona, tal, e ao lado ponche unha persona, despois, solo 200 personas, e xa solo che poñen 200 personas, e xa son moitísimas personas, vendeche... Se tu veras que falas diante de 200 personas, hostia, que un día, xa.
Bueno, empezastes aí a pinchar e tal. Cal foi, cando che chamaron por primeira vez? Dixes que con 16 anos, non? Sí, o sea, con 16 anos a miña primeira sesión foi na Sala Mun en Santiago, que eu máis un colega, pois, que ademais nos conhecimos por un tema de DJ e tal, non éramos amigos de antes ni nada. Fixemos unha festa que ademais era para menores, e vamos, eu liei a todo o meu instituto, e os meus colegas, e tamén a tal, e enchemos 300 persoas con 16 anos, a 5 euros de entrada sin copa, que daquela en Santiago costaba 5 euros con copa entrar á ruta ou cualquier sitio, entón, que, jove, que no momento non o puxen en valor, pero realmente, jove, un artista que xente de 300 personas está moi ben. Xente de carallo, 300 personas. E aí, ti cando vas a un bolo, páganche parte da entrada, ou como che... A ver, depende, o sea, por exemplo, moitas veces cando os artistas fan conciertos, o que fan, pois, eles alquilan a sala, pois levanse despois a venda de entradas, ou, bueno, a veces un porcentaje de barra, depende. Eu normalmente que sou traballar con promotores, hai unha persona que organiza un festival ou unha festa, el contrátame, o sea, eu pidolle un caché, pois contrátame, pagame o caché, ou independentemente de si vai ben ou mal, pois ao final aí estou libre de se a festa vai mal, eu cobro igual, si vai moi ben tampouco igual se fai rico, igual, bueno, igual me das un pouco máis. Pero ao final, me refiro, si cobras un caché, pero imagínate, pois... É como ser autónomo e ser un empleado normal. Sí, un artista que cobra 50.000 euros, pero vende pois 10.000 entradas a 20 euros, pois xa son 200.000 euros. Entón é barato, porque ti pagas 50.000 e generas 200.000. Si cobras 1.000 euros, pero non vendes ninguna entrada, pois tas pérdidas. Entón un pouco eso. Ao final o caché xa vas vendo, se ti che contratan, pagan esa pasta, vendes entradas, a xente queda contenta, tal, pois o caché está justificado. Se non vendes nada, pois ao final igual non che volven a chamar. Entón aí tamén... Págase ben na música? A xente, o sea, é un pouco tamén como no fútbol, me refiro, en plan... Canto máis genérico... Cristiano cobra moi ben, pero pregúntalle a un futbolista que está xogando un preferente de canto cobra. Está claro. En plan, igual gasta máis en gasolina do que cobra. Entón, eso, a maioría, penso que é bastante precario, porque un traballo que tens que dedicarlle moitísimas horas sin ver un euro, porque eu hasta 2020... Sí, hasta o ano pasado, hasta 2025, eu non pude vivir desto de verdad, o sea, o resto, o pouco que ganaba, invertía na música, a veces incluso máis do que ganaba, o sea, ao principio sobre todo, ao final tens que comprar unha mesa de mezclas, tens que comprar moitas cousas, e ao principio non ves un duro, ves moi pouco. Entón, realmente, pois, si eu, dentro dos 16 anos, hasta 2025, que tiña 28 ou 29, estuvera traballando no Mercadona, hubiera ganado moitos máis cartos que co de DJ. Entón, realmente, eso, que pasa que unha vez chegas así, cada vez é máis exponencial. Todo esforzo ten a súa recompensa, ao final, bueno, ou casi sempre, vaya. Sí, a ver, se non te esforzas é imposible que teña recompensa, pero bueno. Porque a xente, claro, pense que as cousas chegan por arte de magia, pero nadie ve o que hai detrás, todo o que tens que facer. Claro, a mí ahora me vas a non sei onde, tal, cobras tanto, pero nadie ve o que hai detrás de todo. Pero tamén levo 12 anos traballando sin ver recompensa, e agora ainda así, pois, toda semana teño que traballar cousas para poder despois facer ben nos bolos, para sacar temas, para moitas cousas, tens que levar as redes, lojos e días, son 12 anos, e... Claro, ainda que sea o sueldo mínimo de España, 12 anos traballando e xa dá moitos cartos, eu xa metei en débito, o sea que... Pero ti nunca traballastes de algo que non fora... Sí, nunha agencia de marketing, o sea... bueno, claro, xa me xestes 3 anos, sí, é verdade. Sí, despois de DJ, pois antes traballaba así mítico en un pub, pois todas as noites de DJ residente e tal. Detrás. Bueno, me dixestes que empezaste con 16 anos a dar o teu primer bolo, falabas do manager, ti tes manager ou eres o teu propio manager? Sí, agora teño manager dende 2024, máis ou menos. Como é? Contactan contigo? A ver, no meu caso, é un amigo meu, digamos, o sea, bueno, de Santander, chamase Cali, é unha persona que eu levo indo a festivais polo mundo adiante dende que teño 18 anos ou 19. Entón, ao final, unha persona que xa conocía, de feito, estábamos, a historia de que empezou a ser meu manager, pois foi que estábamos no Primavera Sound, que fóramos a ver a Skrillex, a Fred Again, así, díxome, jove, foi cando o de Muñeira Chantada, cando empecé a sonar en Riazor, tal, e, boa, que agora debe ir moi ben, non sei que, debes de ter moitos bolos, e digo, tío, teño 10 bolos ao ano, de caché, en plan, non cobro unha mierda, tal, e, joder, pois, eso que estás facendo mal, non sei que, tal, e, hostia, ti és manager... Pero era manager, sí, ele xa traballaba. E xenlle, pois, lévame, e se tan fácil e tal, ponte con eso, pois, podémoslo mirar. E nada, a partir de aí, ao final tamén, sí que é un manager, pero é verdad que é unha persona que xa coñezo de antes, e non é unha persona da industria musical que se interesa a min por... Non é un interesado, digamos. E teu amigo é por eso... Non, os primeiros anos, pois, eso non era rentable, casi non sacaba nada de min, e seguía aí, pois, interesándose por min, intentando axudarme. O sea, viviu dende que tiña poucos bolos e non era nadie hasta agora que... O proceso, todo. Sí. E cal é o teu último bolo que fixeches? Porque agora andas a tope, me cago en Dios. Sí, o último, o nos pasaba en San Lázaro, o lunes. Santiago, sí. Hai xente que vai de festa o lunes.
Sí, o sea, estaba, eu sei, igual había 5.000 personas ou así. Sí, me cago en Dios. En Santiago? Sí, en San Lázaro, que é ao lado de Santiago, na festa da uña. Ostras, me cago en Dios. Sí, sí. Bueno, vou dicir este sábado, vai salir domingo, pero bueno. Sí. Así que non hai spoiler ningún. Este sábado que vas a Malpica, non? Vou xoves a Malpica, Malpica. o Sisargas Fest, sábado vou a Dona Dana, e a nova North Party, que estou, bueno, con Elegido, máis con Sote, o sea, unha festiña ali bastante guai. Está salindo unha boa camada de cantantes gallegos, Sí, sí, ahora esta nova jornada así de urbano en galego, pois mola moito, están sendo moitos artistas moi bons. Por que crees que está o gallego de moda ahora? A ver, porque ti desde sempre fixaste música en gallego, o sea... Eu empecé con música en inglés, o sea, eu empecé viño da música electrónica, de Avicii, de Bizgueta, todo eso, eu replicaba un pouco o que eles facían e tal, pero sí que paséme a facer música en galego, pois 2022-2023, o primeiro tema foi Miña Chantada, tamén foi un rollo que vin que había xente aquí que estaba facendo cousas en galego e tal, porque da música electrónica era como, se facías un tema de rollo Avicii, cunha vocal en castelán, crucificaban, sí. En plan, era rollo castelán, reggaetón, tal, non te molaba nada, e joder, eso pouco a pouco foi se abrindo, eu tamén dixen, joder, eu sempre me sentí moi arraigado a Galicia, a nosa cultura, cando foi, por exemplo, de Terra de Tanxugueiras, vin que había DJs de Madrid facendo un remix a Tanxugueiras e dixen, non estou facendo nada en galego, aí cambiei o chip. Cando che toca con Tanxugueiras? Oxalá, o sea... Gustaría che un tema con elas? Sí, home, o sea, de Galicia son as máis top ou das máis top. Manda un mensaje que vengan a falar aquí, eu non o sei. Sí. Non me acordo que che preguntei. Estamos falando dos chavales estes, sí. Me dixeste que estabas vendo a Harry Styles, que me dixestes? Harry Styles non, Martin Garrix ou... non sei que me dixestes, é que eu de DJs non entendo moito, verdad? Non, que eu me inspiraba un pouco en eses artistas, decir. Cal é o teu ídolo? É complicado, o sea, de música electrónica pues, sempre me gustou moito Avicii, por exemplo, despois Sweet House Mafia, foron así un pouco os que máis me inspiraron ao principio, pero bueno, digamos que pois intento nutrirme de moitísima xente e tal, e que ao final tamén é como que leva aí... Quen é o rei? Vouche preguntar, quen é o rei dos DJs? A cabra. A ver, é complicado, porque depende, por exemplo, diría para unha persona que non está moi metida na electrónica, diría David Guetta, porque como o que leva máis anos aí sempre saca hits e tal, pero despois eu que sei, a mí, por exemplo, producindo o que me parece mellor é Skrillex. En plan, Skrillex saca un sonido que diste mi madre. En plan, non sei por que fago música cando hai este aquí. Claro. Fred Again, Flipame, Eric Price, Sweet House Mafia, Avicii, depende un pouco onde tiras. Se vales do tecno hai moitísima xente. Claro, pero pesos até que controlar un poquinho máis, non? Porque, por exemplo, eu poño máis coitar a Skrillex ou así, e non vou a notar tanto... No, claro. A ver, eso xa é de frikis como a mí, que levamos aí toda a vida. Preguntaba antes que empezaras en gallego e tal, porque hai un clip viral teu, moi viral, que a xente como que che achacaba que non facías, porque facías música en gallego, non? Sí, que en plan, que se a fixera en castelán, é como, pobriño, se a fixera en castelán chega máis xente. A ver, eu que digo neso, joder, no seu momento Gangnam Style foi o tema máis escoitado do mundo, se che pregunto de que vai a letra, porque non sabes, o tema escoitáchelo seguramente, ou música en inglés, me refiro. Ao final, eu penso que se un tema moi bo, vai funcionar si ou si. Si ti fas o tema máis pegadizo do mundo, en plan, a tua voz é espectacular, ademais fas unha campaña que flipas e tal, o tema pegase, non é rollo, escoito a xente e digo, guapísimo, está en galego, non vou escoitar. Sí, no, está en plan, ao final, eu creo que é como un presuizo de o galego, que teña a xente. Porque non che di, jove, si fixeses reggaetón, que está máis de moda, ou pop, iríache mellor. Si producises mellor, solo se centra no idioma porque é o prejuicio que teñen de pobre galego que solo vale para aquí. Está demostrado que non. É que eso, eu poñome moitas veces a cantar música en inglés, non sei ni o que di. Claro, claro. Pero pejadizo, pois cántale, listo. Sí, eu que veño de electrónica, moitos temas non teñen ni letra, me flipan. Entón, para min, en plan, se un tema me gusta, vai me gustar independentemente de idioma. Que máis da eso. Preguntache, por que crees que están facendo ahora, por que están salindo tantos cantantes en gallego e tal? A ver, hai moita xente que di que están salindo porque o gallego está de moda. Non sei eu que tanto será así, verdad? Sí, a ver, se ahora estuviera de moda a hora de falalo. Sí. A ver, creo que é un cúmulo de cousas. Así que, bueno, artistas en galego sempre hubo, nos 90, nos 2000, tamén hubo moitos artistas en galego, pero creo que eran como máis, pois, música máis reivindicativa, máis política, tal. En os últimos anos sí que, por exemplo, creo que eso, Tanxugueiras, Baiuca, Berto, Ortiga ou así moita xente que empezou a facer así música en galego máis comercial, digamos, o sea, que non era xa solo ou folclore galego ou música reivindicativa política. Gracias a esa jornada cada vez empezaron a ser máis xente. E agora, digamos, todo isto que te refires ti, os chavales así, pois Elegido, Novelouro, King Mount, toda esta peña, ao final o que creo que son un grupo como que casi todos son amigos entre sí. Levase todos entre sí, sí.
van todos a unha, pero que, en plan, teñen un grupo. Sale un chaval de Viveiro que non conocen de nada, empeza a facer música en galego, e méteno e van todos para arriba ca misma. Eu creo que ese compañerismo é eso que axuda moito. A ver, ao final, ao ver que a xente lle vai ben e funciona e tal, pois sí que hai xente que se sube ao carro, pero, bueno, creo que tal como está o galego, todo o mundo benvido, se alguén canta en castelano e apetece facer un galego agora, pois perfecto. É que a mí me dá moita rabia cando a xente, eu estou falando gallego, claro, eu falo con geada, con seseo, con castelelismos, e a xente di, falas mal o gallego, e joder, que máis dá, metras fales, que máis dá, que como falas. Sí, a ver, obviamente, a ver, non é tampouco, porque o único galego mal falado no que non se fala, sí que, coñendo a frase xeral, a tope, sí que é verdad que, en plan, se ti falas unha palabra mal, e se mira, en galego dice tal, no, a mí dame igual, eu vou falar a... Pois, a ver, sempre está ben intentar corregirse, pois non usar catalanismos ou tal, pero a ver, cada zona ten as súas cousas, ao final tamén, pois, bueno, cada un fala se tes que oseada, pois ningún problema. É máis, eu vin ainda un TikTok que poñía, o sea, era un cantante gallego, non sei quen era, que estaba empezando tamén, e lle achacaban eso, que falaba... Porque, sabe, en Galicia hai varias formas de falar o gallego. E falaba, non sei que dicía tal, e dicía, perdón, pero que eu non vou dicir coitelo, eu dixo cuchillo, porque foi el. Dixo, a ver, aquí é... Que máis dá? Claro, eso, el ao final fala coa súa variedade dialectal da súa zona, que ele de Xinzo, por exemplo. Jove, ao final... Tamén creo que a gracia está que ti, por exemplo, estás acostumado a falar así, non podes cambiar, como, non, mira, para facer a canción vou falar de outra maneira, ao final tens que sentir cómodo, expresarte como és ti. Eu, de feito, sempre falo gallego, sempre, nos vídeos, nos de miña cuenta falo en castellano para que cheguen a máis xente, porque non é como a música, se eu falo gallego nun vídeo non me vai entender nadie, entonces, cando vamos fora, por aí, Asturias, Madrid, calquer lado, sempre falo gallego, sempre me teñen que corregir, digo, perdón, non te entendo. Un día estábamos tomando un desayuno non sei, en un hotel, estaba buscando leite e tal, mezclouseme tanto a cabeza que lle dixo, perdón, onde está a leche quente? E a tipa quedou en plan, hostia, que me está dicindo este tío? Relacionouche tamén a Auronplay, a un tema, puxo no seu directo, algo así, non? Sí, eso xa fai anos, cando facía así música electrónica en inglés, tamén facía sin copyright, en plan, para que a xente pudera poner en YouTube, en Twitch e tal. E si, o sea, Auronplay puxera, despois tamén puxeran a Lesbi, a Elite, por exemplo, en streamings da LVP ou de cosas así, tamén puxeran moito. E aí, non estabas no directo do Auronplay, me imagino? No, eu entereime porque me falou un rapaz de Venezuela ou en plan dun país de Latinoamérica e dixen, moi guapo teu tema, lo escuché en el streaming de Auro. Pero eso xa se dou... O sea, xa lle dixeron a Auronplay no momento, ese é de Kiko Varela tal? No, en plan, sonou sin máis, e claro, me dixeronme eso, e dixen, en que directo? Pasoumo, pero claro, son 8 horas de directo. Pois estuve pasando as 8 horas, saltando cada 2 minutos a ver cando salía o meu tema. E nada, sí que cando subín, pois, nas miñas redes e tal, tuvo bastante repercusión e tal, e despois eu donei en directo, dixenlle gracias por poñer o tema tal, e como dixo, non me denuncies tal, e fixo así un clip gracioso e subir ao TikTok e pillara 1 millón e pico de visitas, así. E agora que ven a época de Mundial, hai algún temita aí previsto para o Mundial ou...? A ver, para o Mundial especificamente no, pero sí que para verán sí que teño bastantes cousas. E para o ascenso do Dépor hai algún temita previsto? Do Dépor, nada, o sea, non teño nada así como específico de eso, pero sí, sacou o seguinte tema, sacou o 10 de abril. O 10 de abril? Sí, un tema, foi a presentar a Bruselas, un festival de música en galego en Bruselas. O Migrasón, sí. Con Ortiga, que é así tamén dos máximos exponentes da música en galego. Eso sale o 10 de abril e chamase Carmiña Carmela. Carmiña Carmela. Do tema mítico. A ver, ponos un adiante. Nada, seguramente esas coitedes nas redes. O sea, creo que anunciamos, bueno, este fin ou a semana que ven. Entonces, si para que suba Dépor non tes nada. No. E se sube, farías algo? En plan, eu encantado, por exemplo, eso, co Dépor que di moitas veces de facer un novo himno ou algo así, eu encantado. Sí que me propuxeron así algún artista facer algo así co Dépor, pero a ver, prefiro facer máis ben, se me propoñen algo así guai, chulo, se imagínate se fora un himno tal, encantadísimo, que sería un soño para mí. Pero sí que como unha época, sobre todo cando foi do Miñera e Chantada, un pouco antes, un pouco despois, e como así como moitos artistas que fixeron como temas do Dépor e tal, e tamén como que hai parte da afición que se queixaba que como que se intentaban aproveitar a fama do Dépor, e en ese momento propuxeron varias cousas e outros artistas dixen, mira, xa ahora se está sonando Miñera e Chantada, xa vamos deixalo así. Cal é o teu tema que máis te gusta? Ese? A ver, para min o mellor, o sea, o que máis me parece a mí, o que mellor está feito me parece a min é o de Meigallo. Meigallo. Pero non ten tanto éxito como a... Bueno, a ver, vai bastante ben, leva 1.700.000, non, 1.070.000 creo. E claro, eu estou acostumbrado
Quique Varela, Micaela, Quique Varela, Micaela. Si, Micaela xa vai casi por os 4 millóns en Spotify e 2 en YouTube. Pero eso pillástelo de dúas señoras que falaban no lugar e... Sí, o sea, salíamos un reels desa señora e dixen, esta melodía está guapísima, vamos a facer algo. Pero como na túa cabeza dis, hostia, o doutor tal, ti, hostia, tú está guapísimo para un tema, como se che pasas por a ver, eu, ao final, o sea, eu empecé como DJ e despois sí que empecé na produción, pero todo o que fago na produción é como rollo, esto, bueno, que me gustaría pinchar, ¿no? Digo, molaríame, pois, un tema con unhas cantareiras, pero con un drop de electrónica, tal, pois, fago a raíz de eso. E cando escoitei a melodía de Micaela, pois foi rollo, joder, a melodía está moi pegadiza. A letra sí que tiña partes, eu puxen as máis tranquilas, o sea, menos... E foi unha locura, eu cando vin que foi de dúas señoras falando e no lugar, digo, olha, que locura. Sí, no, fixerase super viral, o sea... É o máis que máis visitas ten, non? Sí, e ademais, o sea, eu xa como esperábame que se podía viralizar, porque daquela se estaba viralizando todo o que sacaba en galego, porque era como así a novedade, mezclar como música electrónica así de festival con tradi galego, sempre me funcionaba moi ben. Ese tema dixen, todo o mundo que yo enseñaba me decía, isto é un hit. Que locura. Entón eu xa collín, normalmente o que fan os artistas en TikTok, sacan como un adianto en TikTok e despois sacan como o audio do tema original. Eu dixen de mi distribuidor, no, vamos a sacar o tema inteiro en TikTok, en Instagram, 10 días antes. Enteiro, dime, no, pero non se sube enteiro, pero só se sube un adianto. Digo, no, vamos a subir enteiro, porque se vai viralizar. A miña idea é que se vai viralizar, entón xa a xente vai a subir vídeos estes 10 días e cando sale o tema, pois o tema xa está medio viral. Tiñalo claro. E dixerme, pero eso non vai así e tal, e dixen, bueno, vamos a facer caso a ver que tal funciona. E ao final dixerme, pois sí, tiñas razón. Funcionou, sí. E de feito non falar nunca contigo, non saber quen eres, non falar contigo ni nada, subí un vídeo dos meus con un tema teu, e dixo, vou mencionar aquí que a ver se me reacciona tal. A ver, eu sempre intento todo o mundo... Estás atento ás redes que che... Sí, a ver, a veces, eso, por exemplo, cando foi o de Micaela, cada día botábame igual 1 hora e media respondendo cousas, Sí. O sea, pero coller Instagram, 45 minutos, coller TikTok, outros 45 minutos, en plan... xa simplemente, xa non che digo de responder a todos os vídeos que facían co tema, era simplemente xente que mandaba directo, xente que me comentaba nos meus vídeos e tal. Eso pásame a min, eso... Ao principio máis que ahora, xa me costa máis porque teño moitos máis comentarios nos vídeos. Pero ao principio sempre me poñía e cada viernes responder a todos, E agora costame máis porque igual en cada vídeo teño 10.000 comentarios ou así. Pero ao directo e tal sempre respondo a todo o mundo. Sí, eu sempre intento, se non é porque ou non me dá vida ou non o vin, escapouseme. É igual, un día non respondín, non sei a canta xente. Porque creo que foi o de Morata. Ti sabes o de Morata? Sí. Subín a historia de Morata non me sigue para máis vídeos. Empezou a falar tanta xente. E claro, entraba no directo, cada vez que entraba no directo, moitísimos mensajes. E me dixía ela, estás deixando de ser humilde. Dixo, no, joder, que é imposible responder a todos, é imposible. No, eu entendo, ao final, pois, imagínate como ten que ser, pois, Ibai ou que Zetangana, unha persona destas, en plan, é imposible responder a todo. Pero eu sempre intento ser agradecido dentro dos eu tamén, eu sempre que me falan, sempre contesto. De feito, sempre miro solicitudes de Instagram e tal, para ver se me falan. Pero é eso, o sea, é imposible responder a todo o mundo, todos os que te falan. Cando empecín a subir vídeos, miraba os vídeos da xente, imagínate Pablo Vera, todos estes, non? E dixo, guau, estes son subiditos, non? Contestan a xente e tal. Eu, cando subo vídeos, vou contestar a todo o mundo. Pero claro, se xa me costa a min, que teño 70 e pico mil seguidores, imagínate con 5 mil. Claro, a ver, ao final é eso, o sea, sempre intentas, pero... E como escoitas os teus temas? En plan, ti fas o tema, acaba o tema, escoítalos ali mismo na túa mesa de na miña casa, no ordenador, no estudio. A ver, si, ti cando estás producindo, pois imagínate, estás facendo pois a melodía de cando rompo o tema do estribillo. Non sabes que vai supoñerlle o pum, punch este normal, non? Pois igual miras entre 100, estás como escoitando un bucle e vais cambiando, ao final acabas taladradísimo do tema. Con cascos, non? Está sempre. Sí, bueno, tamén teño uns monitores, o sea, uns altavoces, pero normalmente solo facelo con cascos e tampouco non teño moi ben sonizado. Os veciños aman che odian, che. No, teño sorte de que estamos un pouco separados. Se non me va, teño a cabeza tamén. Sí. No, pero, a ver, como que mentre se fago o tema, ao final sí que escoito infinidade de veces. Unha vez o teño listo, sí que lle dou como queimo moitísimo, vou escoitando moitas veces, vou lle dando voltas, despois ao final hasta que sale, igual pasan uns meses, porque hai no que subir a distribuidora e tal, ainda tarda, por exemplo, o tema que vai salir o día 10 que che dixen, pois ese xa subimos fai un mes a distribuidora, o sea, xa leva todo acabado fai un mes. Sí? Tarda ainda incluso a veces un tema que levas feito anos, eu teño temas feitos de fai un ano ou dous e ainda non salir. Van salir?
Igual, sí, o sea, outros a veces pois xa quedan descatalogados, outros pois si que salen, daslle outra volta. Como é eso da distribuidora? O sea, ti fas o teu tema, é eso que cho leva ao manager ou da distribuidora ou como é? A ver, ao principio subía todo eu, ahora sí que eu subo o meu manager, pero basicamente, pois para que salen en todas as plataformas, en Spotify, YouTube e tal, sí que é verdad que en YouTube, pois o videoclip ou tal, súbelo ti, pero para que salen en todas as páxinas, en iTunes ou tal, non vas ti subindo unha a unha en todos lados. Hai unhas distribuidoras que realmente ti subes o audio do tema, a portada e todos os datos, encárganse eles de distribuirlo a todos lados, e que salen en Spotify, en Apple Music, e esa xente ti pagas, para que cho faja? Ou año cho pagan eles a ti? Depende, o sea, a ver, algúns levan un porcentaxe do que ti xeneras, o sea, porque eles suben a todos eses lados e despois encárganse de recopilar o que xeneras. Si tes tantas reproduccións en Spotify, eles recopilan o deste mes, e despois quedas to ti. Entón hai varias opcións, ou se quedan un porcentaje do que ti ingresas, se faz 100 euros, pois normalmente depende, pois o que podas negociar, hai xente moi top, que nunha canción decía que se levan o 2%, igual hai outros que se levan o 10, 20, ou senón tamén pagas unha cuantía fija, hai algunhas pequenas que, por exemplo, unha na que estaba antes, pois pagabas 50 euros ao ano, e levábame o 100%, e como se facía algo de cartos, compensábame, pero un chaval que vai ter 10 repros, pois igual lle interesa que se leven o 2%, que ao final son un céntimo. Claro, porque en Spotify como vai o de ganar cartos? Por cada reproducción? Sí, o sea, non é algo como exacto, cada reproducción vale tanto, porque depende de onde se escoites. CPR, non? Que se suele dicir algo así. Ao final depende un pouco de si unha repro de España, de Estados Unidos sí, eso tal. conta todo. Si é Spotify Premium ou non. Tamén conta? Entón, ao final non podes dicir un precio exacto, pero máis ou menos cada millón de repros, pois 2.500, 3.000 euros, máis ou menos. Hostia, entrou aí vende billete con Micaela. Sí, pero bueno, tamén na maioría de temas gastas máis en todo o que é o proceso do tema que tal, sí. O sea, canto gastastes en Micaela? A ver, non sei exactamente, pero por exemplo, pois a portada, o videoclip, xa non fago videoclips moi currados, pero un videoclip bastante... Pero que fixestes un agora. Sí, ahora vou empezar a facer algún, sí. Pero eso, un videoclip bastante sencilliño, igual xa chanda de 500 a 1.000 euros. Sí, sencilliño. Jarbuchou, Claro, ao final estamos falando, non me quero imaginar o que vale un videoclip de un artista grande. Despois, ao final, pois a portada tamén a tens que pagar. Despois, por exemplo, se o tema o sacas nun sello, o sello xa se leva a mitad dos ingresos. Que é un sello? Pois o Sony Music ou algo así. É como unha persoa... Aparte de distribuir o tema, pois encárganse tamén de facer marketing e de moitas cousas máis. Se o sacas con outra persona, levados mitad e mitad, ou que teñas negociado. Se eres cantante, tens que facer unha base, fai un produtor, tens que pagar o produtor. E mato, vais a cartos por todo. Claro, ao final hai moitas cousas detrás. Por exemplo, despois o tema te lo que levar a mezclar e masterizar, tamén un ingeniero que tamén cobra. Por eso digo que ao final o normal é que estás en un tema bastante humilde, faloche de personas que non son grandes, igual ni viven da música, pois ao final igual un álbum podes deixar entre 20.000 e 50.000 euros, xente que non vive de todo da música. Que non, que eso, que sí que teñen bolos, pero que non viven 100% da música, igual se deixan eso nun álbum. Ti tes pensado sacar algún álbum? Igual máis para diante, pero de momento, en plan, pilloume como que con poucos temas, ou de ter varios temas virais que funcionaron moi ben, e casi prefiro como ir completando pouco a pouco, sacando moito volumen de temas, que non como botar un ano sin sacar música e sacar un álbum. Igual sí, porque claro, igual é xojarse moito... Claro, en plan, agora que ainda estou a ver si... Agora estou vivindo de eso, pero si igual se non saco música en un ano... Como foi o salto? Quero dicir, ti estás sacando temas e estás traballando, e cando fas clic aí na cabeza e dis deixo e dedícome a ser DJ. A ver, eso, eu cando sacaba os temas estes en inglés e que non iban de todo mal en repros, todos solían superados, ao final, ao cabo dun ano, todos tiñan máis de 100.000 repros, polle. Pero bueno, a ver, era como, escoitaba xente de todo o mundo, entón era como moi diverso, non tiña como un público moi concentrado nun sitio como para ter moitos conciertos. Entón, de royalties, do que ganaba Spotify, non me daba, obviamente, para vivir de coña. YouTube tamén cobras de YouTube? Sí, tamén, de todas, pero bueno, é ínfimo, vamos. E TikTok paga chalgo? En teoría sí, pero residual tamén, non? Porque dixo, igual como eres DJ e tal, igual a ti che dan algo por usar as túas cancións. No, creo que en teoría de cando pon a xente das reproduccións que vai tendo tal, sí que che pagan algo, pero nada, nada, non é nada. Moito menos que Spotify e todas estas, así que imagínate. E nada, o sea, cando saquei Muñeira Chantada, así que como o tema empezou a sonar moitísimo en toda Galicia, poñía todas as verbenas, sonaba en todos lados, xa me empezaban a chamar de máis bolos, máis sitios, xa fora Pelícano, xa me chamou Son do Camiño, xa estaba como un pouco aí, seguía traballando, pero bueno, xa tiña como un pouco máis de notoriedade, xa me empezaba a seguir outros artistas máis coñecidos ou cosas destas. E nada, botei 2 anos nunha agencia, e nada, non me renovaron, pero bueno,
Nada, o sea, un estudo de prácticas, outro estuve un ano e tal, xusto sí que tiña outra oferta de outra, botei 3 meses, pero ao final, non sei, estaba como xa nese punto, que era traballar 8 horas, máis dedicarlle despois moitas horas á música, porque... pensaba que na agencia traballando, pensaba que xías nunha agencia de... Sí, na agencia de marketing, na que estaba traballando eu, dedicaba 8 horas, despois dedicaba o tempo da música, que era botar todo o día sentado nunha silla, cada vez que traballaba, e ao acabar seguir no ordenador outras cuantas horas... Acababas que a cabeza taladrada. Claro, e xa empezaban a ir as poucas cousas ben, e xa estaba un pouco como queimado, o sea, molaba o marketing e tal, pero non sei, como que xa estaba máis na cabeza ca música e todo eso, dixen, mira, ahora é o momento, planto. Sirveche para algo eso do marketing ahora, a hora de publicar os vídeos e tal? Sí, a ver, obviamente, pois, eso, entre a carreira e o máster, pois, aprendín cousas, e ao final, sobre todo, tamén, rollo, escoito algo en clase, digo, hostia, isto si fago así, para isto podemos servir na música e tal, así que, a ver, obviamente, todo o que tienes coñecementos vai che servir. Se ti estudias producción audiovisual, pois, hostia, estes videoclips, haberá cousas que xa podes facer ti, ou que sepas como facelos. Si sabes facer diseño gráfico, as túas portadas as podes facer ti, ou ao final todo o que sepas, aparte do estricto musical, sempre che ven moi ben. Non tiras de ChatGPT para algunha portada? Non me mola, nin para eso. O sea, mola mo uso, está guai para ter ideas ou cosas así, pero non sei, pareceme moi... Notase demasiado, incluso ca música igual, que non é un humano que está facendo. Ti crees que habrá algún artista famoso que saque algún tema con ChatGPT? Sí, o sea, seguramente... A ver, eu vin xente que o usa para, pois imagínate, que eu a veces, eu teño o que de música tamén teño pagado, a veces uso, por exemplo, imagínate, teño un instrumental, pois ainda non falei con ninguna persoa que o cante, entón digo a ChatGPT, mira, bueno, a ChatGPT non, unha IA de música, fai unha letra para este tema, cunha vocal femenina, claro, dache ideas, a ver, para mí non sona ben, pero é como unha idea, digo, vale, isto pode quedar así, pode estar guai. E a raíz de eso, pois podes facer ti cousas. Como inspiración, vexo que pode estar guai. Sí, pero... Ou dicirle a ChatGPT, mira, dame ideas para non sei que. Para alguna idea, pero non para... Pero usar simplemente o que din ese, o ChatGPT ou aí, ademais de que se equivoca moitísimo, creo que falta de humanidade, ou non sei. Claro, o sea, é unha máquina, ao final. Na Muiñeira, quen toca a gaita aí logo? Un colega meu que se chama Puga, Aloro Puga. E quen canta? Gloria Cespón, que, mira, Puga é de Porto do Son e Gloria é de Rianxo. Porque vos amigos, o sea, sois 3 amigos. Sí. Como foi eso? Estabades aí falando tal, e vamos sacar un temita aí, a ver que tal. No, a ver, o rollo é que eu, por exemplo, facer a Muñeira Chantada, en principio era un remix a outra versión do... O sea, a Muñeira Chantada é un tema que ten 200 anos, de 1860 e algo, creo. E vimos a descubrir con Kike agora. Sí. Hubo un grupo que se chama Berto, que foi tamén así dos precursores, pero que empezou un poquinho antes da pandemia e a destacar un pouco máis, que fixo unha versión da Muñeira Chantada, así un pouco... Cativa? No, está moi guapa. Trap ou non sei, non é tan electrónica, non? O sea, electrónica, pero bueno, non a meu rollo. Dixen, joder, esta está moi guai, pero pa min molaríame máis dura, máis cañera, máis tal. E fixenlle un remix. Primeiro, pois, intentei contactar con el, máis ca distribuidora, o sea, ca súa agencia e todo eso, para ver se podíamos sacar o remix oficial, pero bueno, ao final, pois, non lles interesou, que é o máis lógico do mundo, o sea, como se eu falar a Rosalía, pois, mira, pois, non me interesa facer un remix contigo. Pero o tío ese é grande. Sí, o sea, en Galicia, o sea, Berto foi un grupo con bastante éxito. Entón, a outra opción que tes, ti podes facer como unha versión, en plan, se grabas todo de cero, podes subir o tema igual, non levas os dereitos de autor, pero sí que podes subir a Spotify. En plan, se hai unha gaita, pois eu regravo a gaita, eu regravo a guitarra, regravo o baixo, regravo todo, e podes subila. Entón fixen eso, e claro, necesitaba un gaiteiro. Por un amigo que se chama Da, que dixeme, joder, pois hai aquí un son que se chama Puga, que amigo meu. Non conocías a Puga? Nin a Gloria. E nada, dixen, pois mira, pois falo con Puga. Non sei se foi primeiro falei con Puga e el díxome de Gloria ou primeiro con Gloria e de Puga, pero bueno, dito alguén que cante é un gaiteiro. E un xa me presentou a outro. E nada, conhecímonos con eso moi ben, o sea, bueno, Gloria ahora está fora, está estudiando fora, pero bueno, xa ten comido comigo moitas veces así aos bolos e tal. Con Puga tamén leu moi ben, veu comigo tamén a varios bolos e agora tamén estamos falando así máis cousas xuntos e tal. Porque aí vai che preguntar, xa fixeste algunha cousiña máis con Puga, non? Sí, temos un par de temas listos. E bueno, despois así máis cousas que se irán, estamos facendo aí moitas cousas. Mas eu como veciño, ao final, pois vense a miña casa e... a tocar a gaita. Sí. E non, aprendo moitísimo con el, que toda esta peña do mundo tradi, pois... Naceu na música, o sea, mamaron música toda a vida. Tamén a min a nivel teoría musical ou cosas de instrumentos, aprendo moitísimo con eles. Cando queres unha pandereta, toca che revia. Sí, cando queres unha pandereta. Sí, na pandereta solo sempre falar con Ferriñas Bravas. Sí, tedes varios temas con elas. Sí, teño 3.
Despois, bueno... Fostes outro día ao lugar con elas. Sí, cando presentamos San Salvador. Cando presentaste San Salvador. Saquei, sí. Recibenche ben aí no lugar, queren Sí, moi ben, Galloso... É o mellor, sí. Sí, mais sempre se preocupa por todo o mundo, vai xunto tú, cando estás nos ensaios, que tal, non sei que tal. Cantos anos ten Galloso? Non sei a verdade, pero leva aí toda a vida. É como de saber ganar. Sí. Eu fui unha vez a Jalleja, cando era pequeno, a un programa, non me acordo ni como se chama. Estaba María Mera, pode ser? Sí. Estaba ali e dixo, joder, a ver se algún día me levan a tele máis. Pero nunca drin con Galloso, nunca. Sí. No, Galloso, historia de Galicia, joder. É un crack, jove, o lugar, al menos comigo, sempre se portou moi ben de... Sempre poder presentar os temas ali cando queira, basicamente. Sí? O sea, bueno, a ver... O sea, ti falas ya... Sí, a ver, sempre digo, mira, vou sacar un tema, interesa vos que vaya? Sí. Pero falas con Galloso? No. Por WhatsApp, mira, Galloso. No, mola, Pero sí, o sea, con el lugar sempre apoiou a miña música e mola moito... Estou imaginando a Galloso no coche escoitando Micaela Bubu. Sí. Falando de escoitar no coche, ti escoitas as túas propias cancións? Sí, ademais o coche suele ter bastante boa acústica, entón tamén está guai como para darlle un check. A ver, ao final tamén está ben cando fas un tema, porque ti estás acostumbrado a escoitar igual pois con uns altavoces moi bons ou tal, mola tamén escoitalo. A maioría da xente non se vai poñer uns altavoces de moitos cartos ou uns cascos de 300 euros para escoitalo. Vai escoitar no móvil ou con uns cascos normales. Claro, entón tamén está ben probalos neses sitios para ver tamén como sonan aí. Non hai un momento que che cansas de escoitar. Non hai ves que, te imagina, te quedas con algún amigo ou calquer cousa, pum, poñenche a canción e ti, saca eso, sí, a ver, a mí o que me dá sobre todo máis... A ver, non porque non é con mala intención, entón claro. dame un pouco xa de pereza que cando vou a un sitio, o sea, a un pub ou un sitio así, é rollo. Porque non é, son DJ, mola mo tema, poño todas as noites, pois estás ti aí por casualidade ou estás nunha verbena, sona. Vale, perfecto. Pero cando é rollo, entro pola porta e nada máis ver o seguinte tema, xa poñen ese, ou que igual collo polo micro din, está aquí Quique Varela, non sei que, sobre todo, xa porque son moi tímido e tal, non me mola. Xa che ten pasado? Sí, moito. O sea, cada vez que vou a un lado sempre é como... É rollo, a ver, eu fixo un tema, xa escoitei millóns de veces, pincho todos os días, xa estou hasta os huevos. Suele salir de festa? A ver, ahora moito menos, porque ao final casi todos os findes, pois, tócame traballar a mí, sobre todo ahora verán e tal. O verán pasado, é que botei dende abril hasta outubro, debín ter 3 findes libres, 4 findes libres. 4 días, perdón. Fua. Entón, ao final, pois... 4 días? Sí. De fin de semana. Un día, sí. Sí, a ver, entre semana normalmente sí que a veces teño algunha, pero bueno, falo de findes. Sí, ostras. E tamén o martes, pois mira, podo salir eu, pero non pode salir ningún colega meu, entón tampouco non. Como te preparas cando vas así a un... Cal é o concerto máis grande, o que máis ilusión te fixera? Creo que son do Camiño, non? Que dicías que... Sí, a ver, é que non sei exactamente cal escoller, o sea, por exemplo, eso son do Camiño, sí que non, joder, sendo de Santiago tal, pois... Por eso che digo que te fixo ilusión, no momento sí que foi tamén algo top. Despois en 2018 pincharon no Baira Beach Party en Portugal. Ah, sí? Con un festival que estaba Dimitri Like Mike, Steve Aoki, Timmy Trumpet. E conocéstelos? Sí. O sea, sacaste fotos con ele tal? Non son moito de sacar fotos, a verdad, pero... falar, bueno, eres tímido, entonces non te acercas. A ver, deses con algún sí que coincidín, pero por exemplo, sí que Dimitri Like Mike, pois... bueno, estou ben xusto no seu camerino, tampouco non tomo así trato e tal, pero bueno, con moitos artistas así grandes sí que teño... O sea, teño falado con eles. Sí, quen é o artista máis grande que che sigue? Eu que che dixa, hostia, que mola os teus temas. A ver, que así de España, por exemplo, creo que Arce igual. Arce, sí, levaste con él. Sí, con Arce levo. Xa non canta Arce. Sí. Canta, sigue cantando, sí. Temas. Vai sacar ahora un álbum tamén. Creo que o mesmo día que sacou ese tema, desde abril. Sí, a ver que cal se fai máis viral. A ver cal se fai máis viral. Sí que está sacando bastante música. O de poñer a miña música, Timmy Trumpet, por exemplo, sí que puxo 3 temas ou 4 diferentes meus. Puxo en sesión súas, que debe ser sido un tema máis grande. Pero bueno, non me sigue en Instagram, pero sí que é verdade que cada vez que lle mando música suele escoitala e pinchala. Ostras, ten que ser unha ilusión que... Sí, o sea, Timmy Trumpet que, vamos, eu levo seguindo 10 anos igual. Por eso te digo, mi má. Dixíache, así, pois, o que máis ilusión che fixera, non, porque, claro, sempre hai sentimentos e tal. O máis top, o que máis reconocido é mundialmente? De artista, dis? No, dixo de festival. A ver, igual, o Son do Camiño, como, en plan, é como o mítico festival que máis xente coñecida vai e tal. O Nova era tamén un festivalazo, ahora xa non se fai, pero eran 30.000, 40.000 personas en Portugal. Eu si cabrín cando estaba había 2.000, pero sigue sendo... O sea, as luces que tiña en riba miña valían 300.000 euros. O sea, e despois tamén un que me fixo especial, o Rompetiño tamén todos os anos, que sea como sempre vas ao Rompetiño. Este ano vas tamén. Sí. Despois o da Torre de Nogallás en Santiago, que pinche na Cidade de Cultura, que dixen que metí 1.700 persoas, que era solo eu.
que ao final ese tamén como rollo, joder, que veña tanta xente solo por mí, tamén para mí foi moi especial nese sentido, le veía a todos os colaboradores que fixen tema que podían vir, se viñeron casi todos, claro, decía yo, a ver se veñen 200, 300 persoas, e xa vin que colocaron os quitamidos diante e dixeronme, mira, se veñen, colocan isto porque esperan máis de 1000 persoas. No momento que dixeres, creéstelo no momento que dixeron eso? No, non moito, dicía, va, a ver, si é verdad, tal, pero non moi contento. E loste con Arce, é de Santiago Arce, non? Sí. Sí, a ver, bueno, en plan, coñecémonos, temos falado e... Iba che dicir, sácate un temite con el, pero hasta non pega moito. Bueno, nunca se sabe, o sea, a ver... Non me acordo que che iba a preguntar. Tiña unha pregunta na cabeza, non me acordo cal era. Bueno, iba che dicir, que van 52 minutos, cantos van? Sí, a mí se me tiras a lengua, eu falo... Non, a mí paso me voando, o tempo. Falando do son do camiño e tal, como te... É o que te iba a preguntar, non me salía. Como te preparas antes de... Imagínate, vas ao son do camiño, e os días antes estás nervioso ou como... Sí, a ver, sobre todo, sabes, por exemplo, a sensación de cando te preparas moito un exame, que tes ganas de que sexa o exame simplemente para facelo, para... rollo, como levo tanto tempo preparándome ou tal, pois un pouco nese sentido, que como joven xa teño ganas de que sexa o son do camiño, de que me falan a min para contratarme, bueno, o meu manager me conta e todo o rollo, pois xa como rollo que ganas de que chegue ese día, que ganas de que chegue ese día, e ao final, cando é un sitio así especial, sempre intento facer algo diferente, pois ou levar algúns invitados, ou pois para ese día pois intento preparar varios remixes novos ou facer algo diferente. Pero, bueno, realmente, o sea, prepararme como para calquer bolo, o sea, un traballo previo de, pois eso, preparar música nova ou mirar un pouco que quero poñer esa sesión, o sea, non preparala exactamente, pero como ter, mira, vou descargar este tipo de temas porque hoxe vai ser máis tal. Despois, nada, gustame chegar bastante pronto aos sitios. Que levas, o teu propio ordenador? No, por pendrive solo. Por pendrive? Sí, ostras. Como son os entresijos dos camerinos eses? É tan místico como a xente pensa? Na, a ver, ao final, pois, son míticos bloques destos como das obras, en plan como casetas así das obras, que dentro teñen un sofás e unha nevera e 4 cousas máis. A ver, depende, pois, normalmente pois hai máis artistas por ali e pois de vez en cando pois encontras a un, falas con ele, sobre todo se te trato e tal, pero bueno, ao final cada un, sobre todo cando vai a tocar, pois só estar máis ben concentrado, tampouco... Non vos gusta que vos molesten moito? No, depende de cada un, pero a ver, sí que igual antes estás falando, pero pois a min, por exemplo, un pouco antes, pois sí que xa me gusta estar aí. Xa, concentrado. Que é o que tens que facer sí ou sí? Imagínate, tes un ritual antes de salir a pinchar que dixes de igual, teño que beber un vaso de agua. No, nada, sempre pa arriba pa mesa de mezcla sempre levo unhas cuantas aguas, que eu bebo bastante. Pero como ritual de facer algo como mítico de futbolistas que fan así o tal, nada. Pero sí que pois cando chego a mesa de mezclas, pois primeiro mirar que estén todos os botóns ben configurados e tal, non vai a ser que está algo mal e despois alíe. Cada DJ ten a súa propia mesa. No, a ver, normalmente cando te contratan, ti tes un rider técnico que basicamente as necesidades técnicas que ti necesitas para actuar. Sí. Pois un cantante ao final necesita un micro, pois necesita X instrumentos e tal, pois eu pido unha mesa de mezclas determinada. Pero miras ti que este todo ben antes de... Sí, a ver, se é como un modelo estándar, entón ao final é como, me refiro, si ti usas iPhone e che dan un iPhone, sí, vas a ver, si tens que ir a ajustes, sabes ir a ajustes. Sí. Si che dan un Android, igual xa che costa un pouco máis, pero xa sempre pides unha determinada mesa de mezclas, o sea, os modelos e tal, e nada, enchufar o pendrive, xa teñen como unha pantallina cada un e vas mirando, poñendo os temas e tal. Eso ten que ser unha locura, estar aí. Sí. Parece fácil, porque ti... Sí, a ver, porque... Parece fácil, pero ten que ser complicado. Sí. Non, esas mesas de mezclas, o sea, que pincho nos festivais así grandes e tal, pois 12.000, 15.000 euros. Loco, jundía. O sea, que é un coche casi. Claro que un día como vai ali levo unha mesa, me cago en diola. Dijo, mira que nunca se unha mesa. É grande, cada plato é unha cousa así, igual. E vale 3.000 euros cada plato. E canto valeu a túa primeira, a que compraste, que deixaste ti con das? Mira, comprei na de segunda man a Marcos Magán, outro DJ, por 120 euros. Ostras, era boa? Era unha pequeniña, esas van con ordenador, era algo así, unha Numark. Despois, bueno, pois xa foi un... pouco a pouco pois cambiando e mellorando e tal, pero bueno, eu non teño unha desas grandes na casa. Eu te preguntar, cal é o accesorio máis caro que pode ter un DJ? Unha mesa de mezclas pode ser o que máis vale de todo? Sí, eso, o sea, unha mesa de mezclas vale, xa te digo, 12.000, 15.000 pavos en grandes de todo. Normalmente pouca xente ten esas na casa. Que locura, mira. E o normal, un DJ así, que vai bastantes bolos e tal, pois na casa ten unha entre 1.000 e 3.000 euros, máis ou menos. Non digas moi alto que Rivera é peligrosa, Nah. E os pais que pensaron cando viron que empezabas a despuntar aí ca música e tal?
Van a algún bolo, teus pais? Sí. O meu pai, sobre todo, meu pai gustalle máis. Sí, máis, meu pai vai sempre ca miña camiseta xa. É verdad, iba che preguntar despois polo marketing, a ver cando sacas aí algunha cousiña nova e tal. Sí, teño as camisetas. Pois, a ver, ao principio, para eles era un hobby. Despois, en 2018, cos 18 anos, cando empecé a carreira, pois empecé a traballar así en pubs, todos os fines de semana, os sábados, como se pinchou aquí en Ribeira no bar tal. De feito, estuve na noite uns meses, fai moito tempo e tal. Entón aí xa empezaba como para gañar os meus cartos para os meus caprichos, non? Entón xa era como rollo, bueno, pois mira, non nos ten que pedir cartos, xa é un pouco autosuficiente, entre comillas, pero realmente ata o ano pasado non se tomaron moi en serio, en plan de decir, joder, sí que é un traballo real e valle guai, pero bueno, este ano xa, bueno, entre eles que ao final, pois, joder, teu fillo é super famoso, teu fillo non sei que, como que tamén eles se van dando conta, ou ver que salen todos lados, ou tamén, pois, eso, que ver que ao final que sou capaz de vivir, de ir a actuar aos sitios. Que a ver, que ao final eles tamén ao ver que eso, que como moita xente xa me coñecía, ou de, por exemplo, cando viñeron ver a Terza no Gallás, estaban ali esperando, eu botei media hora sacando fotos. Sí. Ou ir a un sitio a pinchar e ver que hai 30 personas ou 40 camiña de camiseta, ou salir nos sitios, ao final aí xa empezaron a decir, home, pois, igual sí que algo lle dá ben. No, agora a ver que podo vivir deso, ben e tal, pois é como rollo, joder, pois... Eles viven en Santiago? Sí. E ti vives solo, ti? Sí. Compraste unha casa? No, era... en plan, de meus pais, todo. Hijo, vou ser DJ, non é? No, o de comprarse unha casa... Está complicado. Creo que en España nadie de menos de 30 anos... Bueno, sí, os youtubers super famosos. Aí vou eu. Ou os futbolistas, pero se non comprarse un piso xa... Moi complicado. Como é eso das camisetas e tal, o teu merch? En plan, alguén che fala para ti facer camisetas ou...? A ver, eu sí que o ano pasado xa me plantexei, pois, a ver, xa empezaba a ter bastante fans ou tal, o xente que lle molaba, e xe, joder, pois molaría algo. Ao final unha persona pois que leva, pois, ti ao final llevas unha camiseta do Depor, pois ao final é como, eu sinto orgulloso de representar o Depor, tamén levala por ali con orgullo e tal, e xe, joder, teño que facer algo así. Sí que é verdad que, pois, un grupo tamén galego que se chama Boñanca Costova, xa levan como 6 anos ou así con merch de camisetas de fútbol retro de Zico. Si, que ti... Eu, nada, dixenlle, molaríame facer unhas camisetas con Zico, dixenlle, moi boa idea, tal, non sei que, pasacho contacto, xa verás, os tíos fan unhas camisetas guapísimas, os diseños curradísimos, todos, e nada, falei con eles, propuxenlle así unha idea como un concepto do que eu quería, fixeron o diseño, estaba guapísimo. Moloche o diseño, sí. Nada, debo de levar 200 vendidas, máis ou menos. Sí. O sea, ao final son unhas camisetas boas, eu dixen, non vou facer unha camiseta de Rolly de 5 euros que poño aquí que Varela, que a xente a compre, que aos dous lavados quede mal, creo que ollar algo... Sí, algo que sea tampouco irme moitísimo, pero facer unhas camisetas boas. E nada, fixen esas de Zico, están a 35 euros, que ao final eu entendo que igual pois tenche que molar moito para gastalas, ou ademais tamén pois igual non che mola levar a roupa de fútbol e tal, pero son camisetas boas, de boa calidad. Nada, eu moi contento, porque ao final era a ver se meus amigos queren unha tirada pequeniña. Esa leu... Sí, Onde se poden comprar? Na miña web, o sea, bueno, o que me falen a min, ou senón kikevareladj.com vender camisetas. Sí. Nada, ahora... Queria che facer unha pregunta que quero facer a todos os que veñan ao podcast. Crees que os cartos dan a felicidade? No, a ver, o que sí que pasa é que obviamente se ti tes problemas económicos, pois non vives tranquilo, se ti non sabes se vas chegar a fin de mes ou non tes cartos para comer, ou por exemplo, eres pai e non podes, pois que os teus fillos pois necesitan ir a unha academia, non poden ir ou cosas así, pois obviamente eso influe, pero non creo que ter 10 millóns de euros seas moito máis feliz que ter 1 millón de euros, ou me refiro, ao final creo que hai un punto, a clave, o sea que sí que é verdad que te axuda é non ter que preocuparte dos cartos, no sentido de non teño que preocuparme chegar a fin de mes, pois podo ter acceso a unha vivenda digna, cousas así. Entón, eu creo que eso, nun momento no que ti pois podes estar tranquilo de saber que vai chegar a fin de mes e tal, pois xa vale, non é importante, máis importante pois ao final a familia, amigos, e xente cercanas, e saúde. Eso é máis importante, si, por moitos cartos que tens, como non teñas salud, estás fastidiado. Hasta que edad crees que podes estar sendo DJ? Pois hasta que me apetece, verdad, o sea, de momento como que en di, sí que levo moitos anos, pero sí que como o ano pasado foi como o primeiro así de verdade, pois xirar de ter 60 bolos nun ano, de poder vivir desto, entón ahora mismo estou motivadísimo e pa diante encantado, efectivamente, joder, tantos bolos e tal, a ver, obviamente, ao final acabo reventado, no? Pero como rollo, pois eu se pudera ter 120, facía 120, 150, pois 150. Canto tempo estás en cada bolo? Normalmente unha hora, só. Unha horiña? Sí, ao final é moito máis tempo, sempre digo, de conducir, ir ao sitio e tal, que de pinchar, pero bueno, prefiro facer tamén unha hora moi enérgica, que a xente se veña arriba e tal, que non diluílo, o concierto tamén suele ser unha hora e media. Como te ves daqui a 20 anos? Pois non sei, a verdade, o sea, igual dentro de 20 anos xa non me apetece estar así... Pode ser.
igual sí que me sigue apetecendo facer música, ou igual, pois, apetece dedicarme a outra rama da música, no sentido de, pois, por exemplo, ser eu manager ou levar unha discográfica ou dedicarme a marketing musical, ou ao final tamén creo que isto é bueno intentar todo o que dure, o sea, porque ao final, pois, igual o ano que ven a xente non lle gusta, non teño vuelos, tengo que volver a traballar, bueno, intentar estirar o máximo posible mentre siga tendo ganas, que creo que van ser bastantes anos, o sea, se che gusta é o máis importante. Sí, e se nun momento deixe de dar cartos, non podo vivir des, ou me deixe de gustar, pois ao final pois intentarei pois seguir ligado á música e seguir ligado á música e poder facer pois eso, pois ser un manager de artista ou marketing musical ou algo así. E se non, pois a traballar de calquera outra cousa. A traballar de marketing. Sí. Bueno, vamos a ir acabando, non sei que vai unha hora e algo. Vai unha horiña, vamos a ir acabando. Pero quería che preguntar, se queres contestar, contestas, se non contestes. Canto é o máximo que che deron por un bolo? A ver, non vou mollar, pois despois arrepíntome, se non, pero a ver, si, o sea, máis do soldo dunha persona. Pois un abaniquiño aí. Sí, pois o máximo, eso, máis dun soldo dunha persona e menos de 3-4 soldos. Pois de aí, que agendillada. Sí. Eso por unha hora, digamos, de... Cando os teus amigos ven que cobras tanto por eso, ou teus pais, que che din? A ver, meus amigos se ríen, joder, non sei que... E os teus amigos, invítanos a tomar algo. Sí, pero ao final tamén hai moitísimos gastos detrás, o que che falei, por exemplo, eso é bruto. Despois, quítalle. Claro, hai que quitar todo... Un manager levas entre, depende co que negocies, entre un 15 ou 30% de todo. Normalmente é o que se suele levar. O sea, que date conta, pois, llevámoslo a facer en datos redondos. Sí. Pero en plan, ponlle 1.000 euros, pois, se un 20%. 200 euros son para o manager. Despois, por exemplo, levas un fotógrafo, tamén tens que quitalo. Se levas tamén, pois, calquera outra persona, pois, outro músico, outra cousa, tamén o tens que quitar. Despois, empeza IVA, Hacienda... É mellor ir para o marketing digital. E moitas cousas, entón realmente son cachas moi altos, pero por exemplo, para que te fagas unha idea, cando estuve no Son do Camiño, ese día estaba Melendi, Mike Towers, cada un tiñan como un equipo de 80 persoas con eles. Buah, que locura, mima. Entón, ti date conta, o que se para Mike Towers, levar 80 persoas de Puerto Rico, en plan, pagarlle todos os vuelos, pagarlle os alojamientos, pagarlle as dietas, pagarlle o seu sueldo, daros de alta a cada un, ou se son autónomos, pois bueno. O que ten que cobrar ese ao final, sí, sigue vivindo moi ben, non quero decir, en plan, como, bueno, pobriño, Mike Towers, estará forrado, pero ao final, se tives unha cifra, realmente a que se le vai ao final é moito menor. Xa, claro, sí. No, que visto, sí, claro, a xente pensa que é eso para ti, pero claro, tens que contar. Sí, claro, ao final, un grupo pois de que leva 3 persoas e que ao final pois xa se van simplemente en hoteles, transportes e tal, máis de 1.000 euros. Vin antes, quería che preguntar, que me sorprendeu. Que opinas do cura DJ? Que hai un cura DJ? Ah, sí, o padre Guillermo, sí. Nada, pois, o sea, está guai. Vai bastante ben, a verdad. Pero tens que estar solo junto a model? Sí. É que pincha, ponche o Ave María aí en tecno. Sí, así como un tecno moi melódico ou algo así, sí. Non coincidís con él nunca, non? Porque aquí é de Portugal ou algo así, Sí, creo que sí, que de Portugal. Ven agora a Pelícano. Por eso che ia preguntar, igual a Pelícano. Pelícano fostes moitas veces, non? Pincharon? 3 ou 4, creo. Este ano vas a ir ao Son do Camiño de novo? No, o sea... Non se pode dicir? No, en plan, xa sacaron o cartel, non estou... Eu non vin nada, non vin nada. No, foi un 2024, pero bueno, ao final, pois, ten que ir variando. Non todos os anos van ao mesmos, pero, bueno, si, espero volver algún día máis. É un artista co que che gustaría sacar unha canción, o que máis que dixas ti, sería top? É que hai tantos... A ver, si é xa por soños e tal, pois con calquera de electrónica dos grandes que temos admirando toda a vida. Despois, non sei, aquí en Galicia, pois, eso que falamos antes, molaría moito algo con Tanxugueiras ou con fillas de Casandra, que ademais, creo que por voces e tal, creo como que máis me pega, que me podría quedar guai así nos meus temas. Baiuca tamén me flipa, o sea, con moitísima xente. Despois, outros, por sorte xa fixen eso, por exemplo, con Ortiga, tiña moitas ganas de facer algo, vamos a sacar ahora o tema. Claro, con Tanxugueiras gestiono o chueu, a ver se veña aquí, gestiono. No, a ver, eso tamén a veces non é simplemente como, rollo, facer un tema tal, a veces pois estás xuntos con el, en plan, coincidides nun festi e estás falando de música e ao final dices, pois a mí molame moito isto, pois a mí tamén, pois temos que quedar un fin de facemos música. Porque aí cantan as tres, non, en Tanxugueiras? Sí. Que che decir, hai de aquí de Ajiño? Sí. Por eso, igual, non vos seguides ni nada. Sí. Seguides, vos, sí? Sí, o sea, hai da e máis, elas
O sea, na conta de Sugueres tamén siguen. Ah, sí. Pero bueno, ao final tamén, xa che digo, despois tamén hai tema de agendas, ao final, pois, elas agora van sacar un álbum, pois... Van sacar un álbum, sí? Están centrados no álbum, pois xa terán todos, estamos cerrados, por eso non me e dentro dun ano, pois non fan nada, ao final tamén depende de tempos ou tal, ou igual, pois un artista está nun proxecto, imagínate que é máis pop, é un tema electrónico como o meu, pois non lle encaixa, despois é un momento que está con algo que lle apetece experimentar, igual lle encaixa, ao final non é, eu teño moitos artistas cos que lle dixen de facer un tema, o sea, co que falamos de facer un tema, e ainda non nos puxemos, pero hai que cadrar moito para agendas ou nun momento, ou cada un ten outras prioridades, pero bueno, a ver, espero que salan, co futuro pois salen cousas así. Claro, guai, vou preguntar eso de cadrar agendas e tal, é moi complicado. Tens algunha preguntiña, ti? Non tens nada que preguntar. É que tiña unha pregunta pero olvidouseme ahora mismo. Quedeime en blanco. Bueno, pois nada, se queres mandar un mensaje a xente que che vesa, que nos este vendo. Nada, a ver, que eso, que moitas gracias a todo o mundo por seguirme, por apoiarme, por ir aos bolos e tal, que ao final o de que pode ir a tantos sitios me vai a ben ou tal, e gracias a xente que me ven ver, se non me viñera a ver nadie, pois obviamente pois estaba como fai moitos anos. Así que eu sinto moi afortunado por toda a xente que me sigue, que me apoia. E nada, que esperemos que siga así e agradecelas. E bueno, eso, que co día de abril sale un tema con Ortega, Carmiña e Carmele, que os coiten tamén. Bueno, hasta aquí o episodio de hoxe, moitas gracias a todos os que vistedes. E nada, o mellor DJ do mundo, Quique Varela. Gracias por vir, Quique. Nada, gracias a ti por invitarme.